seguimos no Land Rover My Show, que agora é diario. Que pasa? Que cando a miña filla se enterou de que o Land Rover iba a ser diario todos os días, dixo a miña filla, pois se vai ser todos os días, papá, tens que traer a un destes invitados que che vou dicir, vale? E dixo a miña filla, tens que traer ou Bad Bunny, Lamine Yamal ou a Pepe e Lucas. Así que non o vades creer, pero hoxe van estar aquí Pepe e Lucas. E diredes algún na casa, quen é Pepe e Lucas? Pois Pepe e Lucas son dous chavales que son instagramers, fan vídeos, son cómicos, fan vídeos de comedia, fan moitas cousas. E arrasan, sobre todo, entre a chavalada. Entonces, eu pensei unha cousa. Vale, isto é un pouco como un rollo moderno e tal, un pouco como foi no seu momento Ortiga. Pero Ortiga era un desgraciado hasta que pegou con Pilipampín. Entonces aí xuntouse a modernidade co de hai 100 anos e surgeu a maxia completa. Entonces ocorreuseme facer isto, coller a Pepe e Lucas, que son da chavalada de facer vídeos ca chavalada nas redes, e xuntalos con Pilipampín e a ver que sale dai. Que pasa? Que fixe unha cousa. Dixenlle a Pepe e Lucas que viñeran de invitados a Land Rover, que iban ser os invitados principales, e dixenlle a Pilipampín que viña a Land Rover, que era a invitada principal tamén. Entón, ahora mismo temos detrás desta cortina a Pilipampín e arriba nas escaleiras a Pepe e Lucas. E eles non saben que van coincidir, ou se o saben, ou se o sospeitan, pero vamos a ver que pasa. Vamos a ver se creamos unha nova tolemia galega con estes artistas que son Pilipampín e Pepe e Lucas. Vaya movida. Que? Quen é Pepe e quen é Lucas? Primeira cousa antes de nada. Que chegase a unha casa de fora e dícese, hola, son Pepe, hola, son Lucas. Bueno, Lucas o do bigote e o outro. Eu estaba aí detrás e entendín Andy e Lucas, tío. Ostras! Perdón, encantada, Cuidado, Encantada. Andy y Lucas ahora mismo son mellores invitados que a Rosalía, Xo sei, pero... Xuntos, claro. Foi o Coín. Polémico. Vale, escoitaste o que dixe, non? Antes de baixar, non? Sí. Isto foi verdad. E pode volver dicir Pili. Xuntáronse no Land Rover, Ortiga e Pilipampín. Foi aquí ou non? Sí, eu coñecín a Ortiga aquí no Land Rover, sí. Ah, porque tú non conocías de antes Ortiga? Na miña vida. Ai, pensei que sí que xa conocías de Sí, antes. además eu sempre digo cando cheguei aquí aos ensaios ás 11 da mañán e vin a dous tipos porque eu fixera eu pensei que te sonaba. No, eu me vida ia falar dele. Dous Sabes, tipos ás 11 da mañán, vale. en chándale con gafas de sol, dixenho, mima, onde foi o jordirma? E a primeira vez que actuaste foi aquí no Land Rover? Sí. Que fixetes o galo? A muñeira do interior, que eu cantara con autotune, que tampouco sabía o que era, non te acordas? Ai, a túa memoria, Bueno, Marmallo. que empezaron aquí Ortiga e Pilipampín e a partir de aí, pues, facturaron 1 millón de euros nun ano. Mais. O pasa que Ortiga fixoche como a Lucas Andy, levou. Bueno, vamos a conocer a Pepe e Lucas, ou que? Vamos a ver, por favor. Pero que fan, cantan? No. Ah, no. Ahora en serio, Pepe e Lucas. A miña filla díxome que non me dixo ni Lamine Yamal, ni me dixo Bad Bunny, ni nada. Que quería, isto é en serio, a miña filla ten 15 anos, chamase María, e que quería que trouxera de invitados aos Pepe e Lucas. Pois onde que a honor, cámara, tío. María? Que honor, moitas grazas. E eu tuve que coller internet, mira como falo, mira como falo eu, tuve que coller internet e mirar quen era Pepe e Lucas. E vin, o que vin ao principio foron que eran dous chavales, tú conocíalos? No. De nada. De nada. Tú tamén vives por estar por aí. Tú como xa tes a luz pagada hasta que morras, a ti dache todo igual. Ah, sí, non me dá todo igual, pero... Vale. Que sei.
Eu entrei en Instagram e vindo os rapaces facendo vídeos de comedia, non? Sí, señor. Pero seguro que explicades vos mellor. A ver, que é isto de Pepe e Lucas? Bueno, Pepe e eu somos irmáns. Ao final Pepe... Sí, Como sí. sois irmáns? Somos De irmáns. irmáns de padre e madre. De sangue, sí, de sangue. Sabes? Non os... Eu estou como a ti, Pili, ahora mismo. Pues Vale, e sí. un chamase José e outro Lucas. José María. José José María María, e José sí. Lucas. Bueno, no, puedes chamarme José Lucas, pero Lucas Vale, a Lucas. secas, sí. Pepe e sí. Lucas, vale. Sí, señor. Sois irmáns. Cal é o máis vello? Eu, 25 anos, 25 anos. sí. 23 eu. Cascao, 25. É que a vida doume ben, entón... Vos sabedes que Pili e eu temos a mesma idade? 23? Sí. Bueno, a mi irmá. Parecida. E mira eu que estropeado estou, mira que guapa está Pili, Mira, temos a mesma ou non? Vale, irmán. Irmán. Sí, señor. Sí, sí. Vale. E cando empeza o de Pepe e Lucas? Pois mira, a verdade é que empeza, se nos remontamos a cando non había cámaras, pois fai tempo. Empezábamos sempre na nosa casa, estábamos facendo tolo, pero non nos gravábamos. E así pola pandemia, máis ou menos, cando Sí, nos pecharon a empezamos todos, collemos o móvil, empezamos a gravar o que xa facíamos antes, pois iso, para a nosa familia, para os nosos amigos, e surdiu... Vale, vos facíades, que facías? Contabades historias, facíades chistes? Sí, máis que nada era como sketches así cortos como os que facedes aquí, pois... Pero ben feitos. no, pero adaptado a vertical, e cada vez como que, non sei, fomos como aprendendo un pouco máis de como iba todo. Pero agora arrasades. Bueno, agora... Non, porque va todo o mundo que lle digo, que ten menos xente máis nova que Pili que min, todo o mundo que lle fala de Pepe e Lucas, digo, ostras, que bueno, Bueno, Pepe e despois Lucas. collo o Instagram e miro, non? Sí, oh, Xa que estás facemos conozco... exchange En serio, digo, pero todo o mundo dice, que Pepe e Lucas son pues que buenísimos. ben, eso, sí. Son buenísimos. E depois vino e tampouco me pareceu que fora... Claro, hostia, suele pasar, é pero- normal, pero sí, é que unas... Mi madre, o sujetador en Hugo. Sí, é un pouco unha saída ás ideas, ás tolemias que temos na cabeza, unha vía de escape a esa imaginación que de outro modo pois quedaría como, digamos... Porque vos que traballas tedes? Pois mira, eu estou facendo as prácticas dun No, se ciclo... non traballas, non traballas. No, traballo. Agora estou facendo as prácticas gravando unha película, estou de axudante de cámara, un saúdo a todo o O equipo sea, de traballas cámara. no medio audiovisual. Sí, no mundo audiovisual, na outra parte, detrás da cámara, que tamén interésame moito, é un mundo que coñecín fai pouco, é increíble, o Sigue por curro aí, que... porque aquí ganas moitos cartos, Sí, bueno, está ben. Tú por que te ríes? Sí, Verdad? Vale, e tú sei que traballase, a ver se eu digo ben, afinando pianos. Sí, señor. Afinando e restaurando pianos. Oh, que bo. É unha empresa, Guai. sí. Sí, bueno, chegou así de repente, eu son, digamos, aprendiz, porque eu aprendín todo de Luis Ares, que é o meu xefe, o meu maestro, digamos, artesano, que colleme un día por banda e vía que estaba perdido de carallo e dixo, ti queres afinar pianos? Eu pensei que me estaba contando un chiste malo, pero vin que de verdade... Non hai que estudiar para afinar pianos, o que? No, hai que prestar moita atención, Hai que estar pendiente. Hai que estar pendiente, claro. Flipei, enamoreime do traballo. Vale, e vos de onde sodes? Pois de Vilar Maior, un pouco cerquiña de Miño. Vilar Maior. Conoces Vilar Vilar Maior. Maior? Sí. Vale. A idea, Pili, é a seguinte. Bueno, expliquei no antes. Que tú fagas unha colaboración con eles, nun vídeo, nun sketch deles, Oh, sí, si é sería un posible, honor. e que pase, pois como pasou con Ortiga, que de repente... Encantada. Gira Sí, mundial. claro. Sí, vamos. ¡Hombre! Saída. Aparte, é moi chulo porque Pepe, Lucas e Pili. Sí, Pili, Pepe e Lucas. Sí. es que... Pode facer un trío. Sí, pode salir, eu teño... Hai que pensar, pero xa teño algunhas ideas. Creo que a esta hora non se pode decir trío, No. A esta hora non. Un trío humorístico. É un plantexo vos eso. Facer algo do que facedes vos, pois darlle como un cameo algo a Pili, que o gravedes e que eu que sei, a semana que ven Vale. o podamos ver aquí. Pode quedar moi chulo. Pois sí. Tú tes Venga. traballas o fin de semana, tes lío? No, Non, no. vale, pois está. Estou de relax de momento. Vale. Temos unha sorpresa para Pili. Unha Tamén. chamada, sí, temos unha chamada E para... que me vai chamar? Por si nos dicía que non. Hola, moi boas noites. Mamá, pero como non os coñeces? É a tua filla? Sí, Tal dela? unha delas. Eu creo que é a pequena. Sí. Mamá, Mamá, non estás nada a moda. Como non sabes quen son?
Non, filla. E logo ti sabes quen son? Claro, Pepe e Lucas. Tens que meterte Esta máis que no esta que é TikTok. a tua filla máis nova? Ah, pequeno, sí. Como se chama? Ximena. Ximena. Hola. Hola, que tal, Ximena? Ximena, cantos anos ten Ximena? 18. 18. Ti si conocías a Pepe e Lucas, non? Claro. Aí está, vale. Está metida todo o día na carallada esa do Instagram. Eu non teño tempo. Teñen que facer unha colaboración, un vídeo. Aí estamos neso. Estamos Teño neso. que poñela máis á moda, non pode ser, non pode ser. Porque tú tamén, Ximena, tú tuveche que flipar moito cando foi todo de tua nai con Ortiga. Sí, moitísimo, moitísimo. Imagino a primeira vez que os fuche ver a un concerto. Sí, petaron. Esta foi cando foi ao Capitol. No, Sí. o primer concerto fixémolo no... na Quintana. No, pero depois eu creo que montaxe tú algunha vez que cando fora ao Capitol, que Ah, fora sí, moi a emocionante. Capitol, sí, Fora con sí. Ximena tamén. Sí, Sí. sí, sí, sí. Porque claro, vías toda a chavalada ali. Boh, de flipe, flipe. Teño ahora o Instagram a tope de xente de xoven. E agora co TikTok igual. Tedes que estar moi atentos que vou a meter eu aí. Vale, pois íbamos facer unha cousa. Eles colleron o reto, Pepe e Lucas, que podían decir que non. Nós tua nai máis ou menos confiamos en que dixera que sí. Home, máis lle vale, máis lle No, vale. máis que nada porque dixo que non tiña nada que facer en todo o fin de semana. No, non Pois teño, está. no. Pero, filla, buscos no Instagram para cando chegue a casa, enséñame. Así Vale. que, Ximena, moitas gracias e próximamente verás a tua nai Pili con Pepe e Lucas. Grazas a vos. Tedes algo na cabeza ou non? Tedes algo... Eu Sí, Así a bote A ver, pronto. para algo. Por onde pode ir a cousa? Mira, temos dous personaxes así por dicilo que facemos de gardas civiles. Sí, pode quedar ben. Pode ser que, bueno, algo así como que está montando moito ruido. Ou parar a Pili no coche. Pili, tú non parala. tes carné, non? Sí. Que tes carné sempre te vexo coa chofer. Porque hai categorías, tío. Eu sempre que te vexo ves coa chofer. Ai, por que? Bueno, chámalle chofer e chámalle marido. Bueno, pero... bueno. Vale, pero... Sí, sí. Sí, sí. Vale, o sea que te vos de garda civiles... Sí, algo así pode salir, hai que pensar. Porque Pili debese interpretar a ela mesma ou darlle un personaxe. O que ti queres, Pili. Sí, Eu onde son tes máis. simpática xa por naturaleza, Sí, claro. non fai falta. Aí. Pois sí, pode ser. Non lle fai falta repetir. No. Pili, Pepe, Lucas. E teño que estudiar un guión ou algo? Nada, No, ti leva pero- na Ai, sangre menos mal, iso. chico, iso leo fatal de estudiar. Por que? Ai, a cabeza non me dá para iso. Bueno, gravamos o... Bueno, parece. Veña, sí, Gravámolo trato. e a semana que ven, se o tedes, vémolo aquí no Land Rover.